26 edición desta feira que foi mudando. Rogelio, agora sí, que o tiñamos aí en Ascuas, benvido. Que tal? Moi bons días, moitas gracias. Gracias por estar aquí. Unha nova edición, 26 xa, desta cita gastronómico-turística e de encontro tamén. Enogastronómica. Porque en esta provincia é tan importante casi o viño como xantar, pero indudablemente a gastronomía foi a maneira, digamos, o motivo especial por o que naceu esta feira, dar a coñecer os produtos gastronómicos desta provincia ao mesmo tempo que atraendo outros produtos gastronómicos de provincias limítrofes do resto de España, incluso de outros países, sobre todo o bon facer dos que chaman chef, que a mí me gusta chamarlle cociñeiros e cociñeiras, que poñen o mesmo produto de diferentes maneiras, e creo que iso é o que temos que valorar e o que temos que ver e o que temos que disfrutar e gustar. Temos unha gastronomía espectacular. O segundo motivo que teñen os turistas e a gastronomía, temos que seguir cuidando e mimando. Esta feira trátase precisamente diso, de potenciar, pero de cuidar e de mimar aqueles que fan tanto porque a nosa gastronomía sexa emblema de Galicia. É verdade, temos os mellores produtos que se poden encontrar no mercado, no mercado nacional e no internacional están en Galicia, por tanto debemos aproveitarnos de esa circunstancia, debemos aproveitar tamén as cualidades dos nosos cociñeiros e cociñeiras para mostrarnos que se pode facer con un produto tan bo como que temos en Galicia. E como ben dices, levamos moitos anos onde o segundo motivo por a que os turistas veñen a Galicia é a gastronomía, e iso temos que aproveitar. Temos que aproveitar desde logo a nosa gastronomía, aproveitar tamén algo tan diferencial como é o propio Camiño de Santiago, e en esta provincia, e en esta rexión, e en esta comunidade autónoma temos que aproveitar tamén o termalismo, que é outro sector importante que últimamente está adquirindo unha importancia importante. Valga a redundancia. Rogelio, unha 26ª edición poñendo en valor os produtos do mar, do agro, a enogastronomía e tamén os profesionais da hostalaría, que penso que nesta edición teñen unha presenza moi destacada aquí a Unión de Hostaleiros de Ourense. Sí, é verdade, a Unión de Hostaleiros de Ourense leva ahora xa uns anos mostrando o interés en esta feira, colaborando con nós para mellorar a propia feira. Este ano fixemos un mercado enogastronómico diferente, donde a xente, aparte de vir a sentarse a xantar, digamos, en un restaurante normal, pois veña a tomar unha cerveza, a tomar un pincho, a disfrutar da feira sin necesidade de estar aquí 2 ou 3 horas. Veñen, eles mesmos nos propuxeron algúns concertos para que anime a outro tipo de público. Hoxe é moi difícil aos menores de 40 ou xa casi 50 anos pois dicirlle que van a unha feira a sentarse en un restaurante e a comer, por moi boa que sea esa comida. Eso é moi difícil, porque hoxe moita xente para simplemente tomando hamburguesa ou pedindo sushi, pois parece que con eso xa disfrutan. Bueno, pois aquí queremos demostrar que se pode disfrutar, que se debe disfrutar con outros produtos nosos, da nosa terra, kilómetro cero, preparados de distintas formas que atraian a ese público diferente que é necesario incorporar. Rogelio, isto é casi unha pregunta persoal, que vostede terá a súa opinión. Que prato cree que define mellor a Galicia, que representa mellor a Galicia? Está complicada, Está complicada, porque dixe o polvo, dixe o cocido, dixe o churrasco, dixe o caldo. Se tivera que elixir un como estandarte mundial, dixe o marisco, dixe o pescado. Dixe o marisco, claro, que é moito máis fácil decir que non temos en Galicia que o que temos, non? Calquer produto. Pero pode ser o polvo, o que máis representa de cara á galería, de cara ao turista, de cara ao que nos visita. Ao mellor sí, ao mellor sí, porque é algo diferente que só podes probar aquí. É dicir, podes tomar pulpo, que me gusta máis chamarlle pulpo. Podes tomar pulpo en calquer punto de España, que ademais vendencho incluso como produto galego, especificamente, pero nada ten que ver.
madrileños poden tomar pulpo todos os días, pero un pulpo frío que non ten poden tomar unha ensalada de pulpo, que nada ten que ver con pulpo a feira de que se fai en Ourense, que se fai en Carballiño, precisamente, en unha comarca do interior, que parece mentira, pero é onde mellor pulpo se pode tomar de Galicia, independentemente de que está no interior e ten que vir do mar, non? Non sei, ao mellor tamén se colle no río Arenteiro, pero a verdade é que non ten color. Pero claro, en este tempo, en novembro, pois temos aquí uns restaurantes que veñen a mostrarnos as festas gastronómicas de Valdeorras con un botelo, con unha androlla, con un cabrito, que non ten parangón con ningún outro lugar, non ten parangón con ningún outro lugar. E despois, se entramos un pouco máis na costa, pois temos uns mariscos que non nos hai en ninguna outra parte do mundo, é dicir, que non temos en Galicia. Esa é a pregunta, Esa é a pregunta. Señor director, graciñas por atendernos. Inauguración oficial, conselleira do Medio Rural, entre outras moitas autoridades, 4 días, bueno, o día de hoxe ata o domingo, unha cita moi familiar, unha cita que aposta polas actividades, que tamén ten restauración, este apartado que tamén se inaugura o que fai mención, e non sei se a dimensión que vai collendo xantar, este espazo de Espourense é suficiente, hai 70 expositores, é unha feira estable, en crecemento. Claro, o 25 como unha cifra redonda, hai como máis focos, non? A 26, unha nova era. Non sei cal é o sentimento que ten nesta 26 edición. Sí, nós temos que seguir promocionando a gastronomía de Galicia fora, temos que intentar atraer incluso a xente de outros lugares. Hoxe estamos moi ben situados, estamos a 2 horas de Madrid, estamos a 1 hora de Zamora, estamos a menos de 1 hora de Coruña e a media hora de Santiago. É dicir, esa xente ten que vir a Ourense a disfrutar da feira e a disfrutar do Ourense. A veces a disfrutar do que comentei antes, das aguas minero-medicinales, nas aguas termales, o mellor a disfrutar incluso na nosa Plaza de Abastos de unhos bosqueixos de tetilla que tamén se poden coller aí. E dicíamos outro día un dos restauradores que veñen aquí, aos que lle quero agradecer a súa colaboración, porque ademais en estes días temos máis de 100 actividades e debe haber 20-25 cociñeiros e cociñeiras que veñen a facer seu cooking e a presentarnos os seus produtos. Decíame que o outro día había estado en Madrid e que o costo do billete pois o aforra nunha compra que fagan en Ourense e deben para lá, en cuanto a diferencias de precio, e xa non digamos diferencias de calidade, non? Claro. Por tanto, pois creo que por aí temos que seguir traballando, temos un convenio con Renfe donde fai un descuento do 10% se se ven a esta feira a xantar, e temos algo que saliu outro día en todos os medios de comunicación, que se acordou no Congreso, en donde de novo, se retrasa máis de media hora ou dunha hora, pois hai que devolverlle o importe do billete, co cual moita xente pode vir hasta gratis a Ourense, porque vai se retrasar, e por tanto... Desixando que se retrase, claro. E por tanto vendrá gratis a Ourense a disfrutar de xantar, a disfrutar da nosa gastronomía, e a levar a bolsiña, ou bolsón ou a maleta de produtos para a súa terra. Roque, unha cousiña máis que xa non lle queremos roubar máis tempo. Dentro destes 70 expositores en máis de 100 actividades temos tamén importancia da presencia internacional, non? Temos a Portugal, a Venezuela, a Perú. Que supón esa presenza internacional aquí en Xantar? Portugal é un socio importante non só de Xantar, sino de Espourense. Todas as feiras que celebramos aquí está Portugal presente. A verdade é que independentemente de que este ano é un ano un pouco raro, porque acaba de haber eleccións nas cámaras portuguesas e, por tanto, houve modificacións dos que están ao frente, en algúns casos non tuveron tempo suficiente para tomar a decisión de vir, pero hai moita participación portuguesa e sempre tivemos algunha cociña de outros países aos que en algún ano incluso adicábamos algún día da feira ou a propia feira, como é Perú co seu ceviche, que estuvo presente aquí moitas veces, como é Venezuela, onde ademais a día de hoxe hai moitísimo venezolano en Ourense, venezolano a veces retornado e a veces sin ser originarios de Galicia, pero que se viñeron agora de novo para Galicia. Temos colombianos, temos un montón de xente e intentamos ter pratos típicos desa zona, sobre todo
por dúas cousas, para disfrutarnos de esa comida, de ese xantar, e para atraer a ese público que teña un motivo para dicir vou a feira de xantar. Pois non hai excusas, Álvaro, Non para hai estar excusas. aquí do 20 ao 23 de novembro. Ata o domingo, director de Xantar, director xerente de Espourense, Rogelio Martínez, graciñas por acompañarnos neste principiar de especial ata as 2 da tarde e que vaya ben a feira. Moitísimas gracias a vos, sobre todo por difundir esta feira e porque isto sirve para atraer público en xeral, público que veña a disfrutar de un bo xantar e público que veña a ver os produtos que hai aquí e os poida levar. Xa veñen por vostede que o levan para outro lado. Graciñas, director. Gracias. Graciñas. Alto no camiño, seguimos.